persoal do comercio da alimentación, estamos na primeira liña contra o coronavirus. Pero somos vítimas dunha guerra comercial. Arriscamos a nosa saúde para garantir as necesidades básicas. Mentres tanto, os empresarios aproveitan para gañar máis e eliminar competencia. Todo isto coa complicidade dos gobernos do Estado e da Xunta. Basta xa. Non queremos esmolas. Queremos salarios dignos. Exiximos protección, máscaras e luvas abundantes. Reducción do horario comercial. Que a Xunta retire a liberalización horaria. Máis persoal. Control estrito do aforo e distancia de seguridade. Non a ocultación dos contaxios. Protección e permisos para o persoal sensible. Corentenas para as afectadas. Participación na prevención. Xa está ben de aplaudir os millonarios. Ou aos gobernos que os protexan. Que non negocien coa nosa saúde. Este venres, 10 de abril, cazolada ás 12 da mañá desde a túa fiestra. Que non confinen os teus dereitos. Que non confinen os nosos dereitos. Que non confinen os nosos dereitos. Faites coitar.